Igual. Pepe Galteja, fixaste un problema? Que está pintando, mestre Velázquez? Pode pintarme a mí tamén? Algún día pintareivos con moita ilusión. Poñerei en vos un foco de luz para que destaque a súa figura. Pintareinas a todas e chamarase as meninas. Pero, por que usas esas cores tan escuras? Alteza, se quere, ensinarei a pintar a profundidade. Só fai falta deixar algúns espazos en penumbra e outros con moita luz. Hola, papá, hola, mamá, non vos vira? Oh, iso que hai no espello, que era máis motivo. É un truco para que aparezca no cadro as persoas. Teño moita sede, quero auga. Nicolasiño, xa fuche levar o can dar un paseo polo xardín? Teña Alteza, venga. Agora debemos retirarnos, Alteza. Patata ou que queredes decir? Velázquez, ou meninas? Velázquez! Agora teño que parar. Espera,